Como se pode ver nas imaxes, os mercados de abastos están prácticamente baleiros. As vendedoras lamentan a caída de clientes dende o inicio da pandemia. A situación notouse de forma máis ampla na véspera de San Xoán, día no que as sardiñas son o principal reclamo. Un pouco máis paradiña que un ano normal porque cada mércores mañán é laboral, bueno, hai bastante xente que traballa todavía. Claro, hoy es día de vender sardina para asar. Pero bueno, tampoco no sé si se puede hacer mucha hoguera por ahí, entonces está la gente así como que sí, que no. As praceiras venderon case todo o produto, pero en menor cantidade e a un prezo máis reducido que nos anos anteriores. Bueno, pues a ver, estuvo bastante paradillo, la sardina está bastante barata, que en comparación a otros años, que puede llegar a 18 euros o así, hoy se está vendiendo a 10 o así, y está bastante paradito. A ver, se fue vendiendo algo, pero bueno, la gente no está muy animada. Pois, a ver, con respecto ao ano pasado un poquinho menos, un pouco menos, si cabe. Se nos vamos, por exemplo, antes da pandemia... Bueno, aí non ten nada que ver nada a venta de cada día. De antes da pandemia a ahora baixou moito a venta, moito. As cacharelas son un gran aliciente para a venda da sardiña. Este ano, as restriccións só permiten realizar cacharelas privadas. Os que as van celebrar achegáronse pola praza para mercar os seus produtos. Pois comprei unhas sardiñas porque, como hoxe é o día que é, San Xoán é unha cousa típica daqui, as sardiñas, uns pementos de Padrón e unha sorpresiña que levo aquí para a muller para que se emocione moito. Un dos motivos deste descenso dos prezos tamén é o aumento dos topes da pesca da sardiña, que este ano ascendeu aos 2.300 kilos diarios. A pandemia aínda ten efectos nas vendas das praceiras, pero as vendedoras agardan que a volta á normalidade permita recuperar a tradición das cacharelas e as sardiñas pola noite de San Xoán.